Esto viene de muy antiguo. Aquí na illa había unos anacoretas. Entón, cando chegaba esta época, baixaban del monte que temos, que é bastante pequenino, pero bueno, baixaban ao pueblo, e todos iban polas casas e a recoger unha limosna, e entonces hacían unas oracións polos difuntos de las casas, de las familias. Entón, había costumbre de que collían os nenos desa casa e esos nenos os levaban ás outras casas. O sea, e cada casa iba collendo os nenos, entonces esos nenos iban detrás de los monjes, o sea, de los anacoretas, e iban recorrendo, iban facendo oracións polos difuntos. Pídese polos difuntos, pola xente que xa morreu. Pero ten unha norma. Sí, unha frase. Como se di, Lola? Como se pide? O repetimos, Lola, mira, que nos pasou o coche este. Unha limosnilla por os difuntiños que van alá. Aquí non hai nada, verdad? A ti dixe, que está listo, no? Ai, mantens os caramelos, habla. A ti non se di nada. A ver, algo que aí repetín eu. Ai, Dios mío, aí vai todo. Vale. Venga, esta é unha tradición de toda a vida. De toda a vida. Que, polo menos que se vai a contando. Sí, pero ves que ustedes tamén axudan, non? Sí, Que claro. siguen tendo caramelos para os... É que xa temos que ter. Desde as 9 da mañá que estamos aquí a repartir caramelos. E os nenos van contentos e nós unha vez ao ano non nos fai daño ningún. Se a quen lle pides, dices, pois resta un Padre Nuestro, Ai, tamén. hai que facelo. Deberíase. Debería. Antes facíamolo, agora é máis, non sei. Xa Casi non- que xa non non, o saben. non, xa non o saben, casi que non. Ah, sí. Antes sí. Ahora xa non o saben. Ahora no. Antes, si nos rezaban o Padre Nuestro, non se daba nada. En Vilanova tamén se estilaba isto. Pois non lle sei, pero... Aquí xa hai moitos anos, Pero aquí é de Aquí é de toda a vida. que é toda a vida. Xa de meus pais, mire. Pero antes que vos daban, non eran caramelos. No, que va, eran espigas, eran castañas, patacas. Pan, espiñas, ou... Como lle sa... No, espijas. Espijas, castañas, Castañas. cebolas. Sí. Daban che o que producía a terra. Un caramelo quizás donde había unha tenda ou así, pois sí, dábanos un chicle ou algo así, pero era moi raro, moi raro. Nas panaderías daban o pan ese típico destes días, que é así medio... Un cornecho. Un cornecho, efectivamente. Unha limosniña, digo. Unos difuntillos que van a... Contanos como o tema dos cornetos. Os cornetos estudan de antigo de todo xa, porque eu desde que era pequeno xa por os cornetos. De toda a vida. Hola. Tiene 62 anos e... A que ves aquí? Mira, A pedir. nada máis que tiene chico. A ver. Caramelos que me tiene outra cousa. Chao. E os cornechos estes só os faz para este día de hoxe. Sí, podía decir. La mía está rota. Ah, mira, tío. Un fino, salirche un fino. Chegamos a casa, xa polo camiño deixábamos as mandarinas, que solían dar tamén mandarinas, e eso xa íbamos peteirando polo camiño. E despois de chegar a casa, pois facíamos as partes que tal, as patatas para mamá, o da casa para casa, e os demais comíamolo nós. Ata que anos se facía, se iba a pedir? Pois hasta os 12 anos, 10, 11, 12 anos. Casi hasta esta, sí. Pero antes ibades en pandillas de chavales, porque ora verse que van os pais, non? Sí, porque antes isto era libre, non había coches, non había nada. En realidad a Arousa non había un coche, só había o repartidor de
de gaseosas e os panadeiros tiñan coche. E os meniños andábamos pola calle como se nada, non había peligro en realidad. I sat within the barley green, I sat beneath my true love. My sad hearts drove the two between the old love and new love. The bird and you that made me think all island dearly, while soft the wind blows down hard the woeful woods to muy bien, ala, niña. Toma, meu filhinho. Ale. Como se dice? Se dice, comemos nada mais. Lá. I'll meet at morning early, and I'll join the bold united men, while soft winds shook the barley. 'Twas said I kissed away her tears, my fond arm round her flinging, when a foreman shuffler stung our ears, from out the wild woods ringing. A bullet pierced my true love's side in life's young spring so early, and on my breast in blood she died.